Lugo volverá a convocar o mellor da moda e artesanía. Será o 8 de maio na terceira gala o Lucus Moda, a única pasarela consolidada de Galicia. Un ano máis, sobre ela aflorará o talento lucense coas últimas creacións de diseñadores de prestixio internacional como Manuel Bolaño ou o dúo Sara Laje e Maru Calderón. É un escaparate, é unha forma bonita de facelo e de promocionar a moita máis xente. O lugar elixido para a presentación, unha das xoias naturais da provincia Terras do Miño, e é que despois da muralla e os bosques está reservada a biosfera e a homenaxeada desta edición no seu 10º aniversario. Medio ambiente conxugado con talento que xera riqueza na provincia. Estamos moi satisfeitos dos antecedentes que as dúas anteriores galas de moda. Creo que recuperar eso, a pesar do contexto no que vivimos, é positivo, porque creemos que beneficiamos unha actividade económica. Se nos ha dado a conocer non só a nivel de Galicia, sino a nivel nacional e internacional. Alumnos da Fundación TIC gravarán e retransmitirán a velada da que se farán eco diversos medios nacionais e internacionais. As entradas custan 20 € e pódense adquirir na Deputación e nas tendas das firmas participantes.